Comenzaste ese curso e nada, hai uns meses. Sí. Vale. Como te enteras deste curso? A min chamaronme desde o INEM para informarme sobre o curso, se estaba interesada. Entonces eu decidín que sí, presentei a selección, entrei e gracias a eso a día de hoxe teño traballo xa. Vale, que é o que facedes aquí neste curso? Ou sobre todo, cal é a túa especialidade? A miña especialidade é como camareira. Temos dúas ramas aquí que son a cociña de camareros. Ambos traballamos en equipo e, bueno, realizamos eventos e... Cal é o método de traballo? Porque imagínome que estades todos os días, bueno, menos a fin de semana. Aí está. Nós traballamos só polas mañás. Os eventos generalmente son ao mediodía, salvo un día como hoxe que facémolo pola mañá. Os días como hoxe entramos un poquinho antes para ter todo preparado. Os demais días sempre solemos entrar un poquinho máis tarde, pero hasta as 3. Ves produtivo este curso? Sí, desde logo que sí. Que é o que máis te está a gustar? Pois aprender, porque aprendes un montón. Os docentes son moi bons, son profesionales. Porque temos casi creado ese mito, ¿no?, de que de camareiro vale calquera. Aí está, aí está. Non, para nada. Aquí demostrámoslo perfectamente, o sea, podemos facer calquera pregunta a alguén que este traballando ahora mesmo de camareiro que seguramente o nivel que temos non se parece. E por que escolles a modalidade esta de camareira e non a mellor cociñeira? Pois porque a min gusta máis o trato directo co cliente, mentres que en cociña están como un pouco máis apartados, non, desa comunicación. A min eu prefiro... Hombre, claro, imagíname. Agora, cando vas fora e ves unha camareira, ou un camareiro, míralo con outros ollos. Aí está, agora ves moitos máis fallos, moitos máis... menos dedicación, porque hai moita xente que non ten ese tacto, simplemente traballa porque lle pagan. Efectivamente. Aí está. Nada, canto vos queda do curso? Pois quedaránnos 7 meses. Para ainda queda moito para aprender, entón. Sí, 7 meses, 6. Esta actividade de hoxe, veñen os alumnos, tendes bastantes actividades ao longo do curso desta forma? Sí, ademais temos tamén un comedor social que se vai realizar en principio unha vez a semana e despois pasaremos a 2 veces a semana. Seguiremos cos mesmos eventos e os rapaces aínda veñen máis ao largo deste tempo. Pois Sara, moitísimas gracias. Espero verte fora daqui xa traballando de camareira. E xa estou. Ah, xa estás. Conseguín traballo gracias a isto. Ah, que ben, non? Sí. Sí, señor, o sea, que entón aconsellas a xente que se apunte ao seu curso. Sin duda, é unha integración laboral moi grande, o sea, sí. Pois, doble enhoraboa, entón, polo traballo, por estar aquí, que ainda queda moito por aprender, estes 7 meses que ainda queda por rematar, e esperemos vernos máis a menudo vindo por aquí. Verdad. Moitas gracias. Igualmente.